Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Moi bons días, Francis. Moi bons días. Bueno, estás moreniña, anduveches pola playa, non? Non estou moi moreniña, porque non foi moi. Pero sí estamos moi contentos porque por fin chegou a tan esperada choiva, verdad? Alivio pos gandeiros. A terra e o gando moi agradecidos. Sí, claro, alivio pos gandeiros, po campo, e alivio para todos, porque estes días parecía mismo que se nos vía o Armagerón, unha verdadeira, chegou aos 44 graus en algunhas partes de Uruguai. Bueno, amigos, pero tamén morreron 400.000 galiñas. Que che parece? Pola calor. Tamén. Que horrible, non? Que horrible. Bueno, pero nós estamos contentos. Federico, mételle unha muñeira. Se quere comunicarse con Sempre en Galicia, xa sabe, 092 001 232. O seu foi como unha estampida. Agora, paso que pase, Aida, Olalla, Isabela, Tanxugueiras son xa un fenómeno social en España. Non importa o que suceda daqui a maio. O caso é que Tanxugueiras instaláranse por dereito propio no firmamento musical europeo. É unha posición de privilexio que, si cadra, nunca antes había alcanzado un grupo folk
femenino e cantando en unha lingua vernácula que non é a oficial de un estado. Pero gracias a estas tres mociñas galegas ha de haber un antes e un despois para a música galega que vivirá en este 2022 un xacobeo distinto, pero moi musical. O 14 de maio é a cita, e o 17 o Día das Letras Galegas. Inda a pesar de todo isto, non estamos diante de un produto exitoso, de unha grandeira factoría musical, pero sí diante dun entusiasmo, dun talento de cultura e de traballo ben feito destas tres galeguiñas, empoderadas, fortes e libres, galegas de pura cepa, amantes da nosa música, pero tamén comprometidas co seu idioma e coa súa cultura. A súa música, amigos, que vades a escoitar de enseguida, xunto coas súas voces, emocionan a miles de fans e conectan, ademais, con un variopinto público que, a centos de kilómetros de Galicia, comparten con elas un ADN cultural. A música destas cantareiras xurde con naturalidade. Elas vívena e transmítena con unha verdadeira ilusión que fai que nos entre non só polos oídos, senón tamén polo corazón. Tanxugueiras cantan en galego, un idioma cooficial, un idioma español que se fala en un territorio que non discute a propia idea de España. Esa é seguramente unha das máis poderosas razóns pola que miles de non galegos apoian a proposta de Tanxugueiras. Están decididos a empuxalas para que rompan o molde, marquen un hito e establezan un precedente sin voltas. De non ser un tema galego, probablemente o refrendo madrileño, andaluz e valenciano non sería o mismo se en lugar de un tema en galego, como é terra, se lle propuxese unha composición en éuscaro ou un catalán. E non pola lingua, senón polo que hai detrás. Unhas comunidades onde o nacionalismo e o soberanismo desafían e desafinan, facendo que o seu sexa outro cantar. O día 26, pois, saberemos se este ano unha canción galega e cantada en galego representa a España en Eurovisión. Para empezar, os portugueses xa dan a Tanxugueiras como gañadoras. E os galegos de Montevideo, que dicir? Escoitémolas.
El teléfono del buen pan y la buena pasta es el 2903-2020 de la Sin Rival. Envíos a todo Montevideo de toda la variedad de productos. La Sin Rival, Soriano 929, teléfono 2903-2020. Panificados y pastas como debe ser. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. USA Transporte Colectivo. En Cucha, viaja seguro. Cumpliendo con los protocolos contra el COVID-19, todas nuestras unidades son desinfectadas permanentemente a la llegada de cada viaje en nuestras terminales y predios. Todas las unidades de nuestra empresa tienen láminas de seguridad con protección contra los rayos UV y que están homologadas por la Skin Cancer Foundation. Y recordá, cuando subas a una unidad de transporte colectivo, usa tapabocas. Y además, descarga la aplicación Coronavirus UI. Yo te cuido a vos. Vos, cuídame a mí. Pucha, siempre iremos contigo. Bueno, amigos, vamos a levar as nosas líneas telefónicas hasta Coruña, porque ali está Roy Carballido, que é un produtor, un montador, un sinfín de títulos, pero entre eles o máis importante é o título de técnico superior en produción de audiovisuales. El vai nos a contar un pouquiño como está marchando ese acto, ese arte cultural na nosa terra, alá en Galicia. Moi bons días, Roy. Roy, moi bons días. Bueno, parece que non temos ben pronta comunicación. Está ahora, verdad? Roy, moi bons días. Se cortó. Moi bons días dende Montevideo, Roy. Se cortó, Toni. Se cortó, bueno, cortouse, pero seguiremos falando. Voulle dicir ademais que el ten unha escola de imaxen, completando os seus estudios con un posgrado na Universidade de Santiago de Compostela, especializouse en xéneros documentales. É por eso que quixéramos ter unha charliña con el para saber como marcha ese novo arte, esa novedoso arte que está dando tanto que falar non só en Galicia, senón tamén en España e no mundo, porque vostedes saben que tanto cine como a produción de propaganda, de televisión e todo iso está facendo un verdadeiro movimento no mundo actual. Estamos intentando que se nos conteste desde a Coruña. Se non é posible, pois, Francis, tampouco podemos botarlles a culpa a nadie. É culpa de que os teléfonos a veces, e sobre todo con estes tempos tan cambiantes, pois suceden pasar estas cousas. Vamos a ver se é posible. Se non é posible, pois seguimos ca nosa audición de sempre en Galicia. Queríamos falar con el porque este home, Roy Carballido, empezou como auxiliar de dirección de aquel programa da televisión galega que tanto vimos aquí tamén en Montevideo, Marías Vivas, acórdense, bueno. E ademais foi guionista, redactor de programas de televisión como Encontros, Galeguidade, Vidas de Cine, esa que están todos os sábados, que Land Rover tamén está metido, bueno, de alguna maneira desempeñou aí diversos cargos nos programas da televisión de Galicia. Se non temos ese contacto, vamos a intentalo de volta, porque os teléfonos, xa sabe, ao ser unha audición en directo, pollémonos todos nerviosos, difícil de chegar a unha conexión como Dios manda e como nós queríamos e como vostedes merecen. Entre tanto, dígolles que o tempo en Montevideo está en estes momentos 25 grados de temperatura, unha temperatura agradable. Agora en estes mismos momentos aquí na Ciudad Bella de Montevideo non está chovendo e Francis está no outro lado do vidrio intentando comunicarse con este profesional do audiovisual que é Manuel Roy Carballido. Se non é posible, Federico, supoño que tamén estarás intentando ti cos aparellos aí detrás do vidrio, intentando comunicarnos con él. A ver se é posible, se non, pois seguimos ca nosa audición. Eu propoño vos de poñer un tema musical, Federico,
Propoño, a ver, agora parece que está Francis xa intentando falar con el ou falando xa con el. A nosa idea era, como lles dicía, sí, agora está. Moi bons días, Roy, desde Montevideo. Hola, bo día, que tal? Bueno, costou traballo poñernos en contacto contigo, sí, pero ao final estamos así. Sabes por que te chamábamos? Unha das cousas máis importantes é para que nos contes como está na actualidade o audiovisual en Galicia. Bueno, pois a verdade é que na actualidade pois está empezando agora a explosionar así bastante, con sobre todo no tema do cine e do documental, con toda esta onda que lle chaman o novo cinema galego, non? Que xa leva, pois é un grupo así de xente que leva bastante tempo traballando en audiovisual, entón, pois, agora mesmo se empezou a funcionar todo eso, se están facendo bastantes películas e bastantes documentales, non? Con xente como Oliver Laxe, pois, Lois Patiño, a nosa produtora que tamén está aquí pois facendo así bastantes cosas, que estamos podendo facer unha película ao ano, máis ou menos. Logo pois coas asociacións tamén como Waka, que non sei se vos diferenciabades cando falabades un pouco dos meus traballos entre Fílmica Galaica, que é a miña produtora, e logo Waka Films, que é unha ONG coa que fixemos Manoliño Nguema, na que tamén colaboro, non? Estamos varias persoas aí. Entón, pois eso, aquí o tema do cinema pois está empezando a ir bastante ben. Hai moita xente xoven metido no ambiente do audiovisual, non? Claro, eu creo que esa é a clave, non? Que a xente xoven pois entrou aí pois a saco, como se di por aquí. Sí. Se están facendo moitas cousas, moitas ideas novas que antes non se contemplarían, e sobre todo eso, con valentía, non? E con ganas. Con ganas, con claro. Con un montón de obras que reorientando o tipo de cine que facíamos, non? Porque antes intentábamos como imitar o cine de fora, pois o cine que máis se ve, non? O cine americano. Claro. Pero agora pois é como unha volta, vamos a replantexarnos todo isto, non temos orzamentos como eses, non podemos imitar ese tipo de cine, entón imos a tratar de facer algo propio cos medios que temos. E sobresaen sobre todo as mulleres, non? Roy. Sí, claro, por exemplo está aí a miña socia, Bedith Martínez, que é a produtora, que está producindo un montón de cousas, tamén están aparecendo directoras de foto como Lucía Pan, así moi boas. Pois claro, tamén é eso, que está empezando a sobresair as mulleres, que non se lles dá moito chance aquí, pois resulta que hai que darllo, non? Porque merecen de sobra. Claro, e tamén hai un aliciente que os premios, non? Por exemplo, o Mestre Mateo, os Goyas, verdad? Sí. Fálame un pouquiño. Un pouco dos premios aquí temos en Galicia os Mestre Mateo, que son equivalente aos Goya nacionales, si sirven moito para promocionar todos os traballos que se están a facer, e hai tamén moitas mulleres aí gañando premios en Galicia. E logo tamén o tema que conseguimos proxección un pouco internacional, non? Un pouco máis algo de España. Queixábase o director do cine de España das poucas axudas que tiña por parte do Ministerio de Cultura. Tamén pasa o mismo que a Xunta, Roy. Como se porta a Xunta? A Xunta, a verdade é que o que é o organismo que traballa coas axudas, que é o Agadic, non? O que xestiona un pouco os cartos. Eu creo que a base de ir, sabes, de proba e erro, non? Que se di, e de ir falando un pouco cos actores audiovisuales de Galicia, con todas as produtoras, os independentes e todo o mundo tal, se van conseguindo cousas. Sempre se piden máis cartos para algúns tipos de axudas, non? Como son, aquí hai unhas axudas que se dan ao talento, non? Dos creadores, que son unha cuantía moi pequena de cartos, claro. Que poden ser ou a guión ou a proxecto, pero ese tipo de axuda
é moi libre a nivel creativo. Entón, eu creo que foron moi importantes para que se iniciara todo este tema do novo cinema galego, non? Estas axudas de talento. Como ves o cine latinoamericano, Roy? Pois tamén aquí estamos seguindo bastante. Nos estamos empezando a colaborar bastante, pois, por exemplo, con compositores de música latinoamericanos. Agora estamos para a última peli que fixemos, para Eles transportan a noite, pois contamos con xente de Latinoamérica, pois para traballar na banda sonora e para traballar tamén no sonido, non? No poder do sonido da película. Nos seguimos de cerca e pensamos que cada vez vai mellor, e que tamén, sabes, o cine latinoamericano, o cine argentino, o cine uruguayo, pues tamén colleron un pouco este punto de decir, bueno, vamos a facer estas historias máis nosas, non? En lugar de imitar tanto que vende fora, non? Entón, nos creo que aprendimos un pouco do cine latinoamericano tamén. A propósito de eso, a nosa compañeira Francis quere facerche unha pregunta, Roy. Sí. Roy, eu quero preguntarte que proxecto tivo a productora túa ou ti no personal no Uruguai fai uns 3 anos máis ou menos. No Uruguai non sei que proxectos tivemos nós agora mesmo, verdad que me pilla. Porque de fílmica ou de Waka? De Waka, sí. Claro. De Waka sí, porque Waka colabora con Arquitectos Sen Fronteiras e tamén colabora con outras ONGs, e sí que se dedica un pouco a facer comunicación sobre os proxectos que fan estas ONGs. En plan, pois se van a facer algún tipo de proxecto a Latinoamérica, a Waka o que fai é como vídeos explicando o proxecto, non? Para logo cando se informa do que se fixo aquí e tal. Claro, ti tamén subiches as audicións de Sempre en Galicia, non? Esa simpatía, de onde che ven esa simpatía, Roy? Pero creo que aí vos equivocades con outro Roy Carballido que se dedica máis á radio. Que se chama igual tamén, sí. Bueno, fálame un pouquiño desa película Manoliño Güema, esa que ganou o Mestre Mateo no 2019, non? Manoliño Güema, sí, no 2020, creo. Nada, pois foi unha película que fixemos en Guinea Ecuatorial, porque aí coñecimos a Marcelo, a raíz de que íbamos con Waka a facer outro proxecto totalmente distinto, os meus compañeiros de Waka, o sea, Antonio Grunfeld e Rocío Cadaía, que estaban a traballar en Guinea, pues nos chamaron a María Becerra e a min para ir a facer publicidade allí para unhas empresas españolas que estaban allí. Entón, unha vez allí, pues nos presentaron a Marcelo. A verdade é que nos fascinou a figura de Marcelo, porque nos recibiu allí en Guinea, pues claro, un par de Estrella Galicias, que dices, tío, joder, en Guinea de repente aparece un tipo que te fala en galego e que ten Estrella Galicia ali reservada e te di, vos sodes esos dous galegos que iban a vir por aquí, pasade tal. E nos empezou a contar así, pues, que vivira máis da metade da súa vida en Galicia, non sei que, nos empezou a contar a súa historia. Eu sabía que Antonio quería facer algo con el e pensei, joder, é que temos aquí un docu deste home para facer de maravilla. Entón así empezou o proxecto con Marcelo, no? Marcelo que é un emigrante guineano que veu a Galicia, que estivo no Circo dos Muchachos en Ourense e que logo se dedicou ao mundo do arte, do teatro, do mimo, e todo o que aprendeu aquí, unha vez regresou a Guinea, pois o intentou transmitir en Guinea, non? Claro, mira, de cara ao Xacobeo, a Televisión de Galicia ten preparado ou ten en idea algún programa especial ou alguna optimismo? Seguramente, porque seguramente farán programas especiales porque teñen pensado facer bastantes cousas, bastantes actos para o Xacobeo, creo. Aí se terán financiación para hacer cousas, seguro. Claro. Oye, Roy, pensaches algunha vez en facer algo que teña que ver co cine ou cos visuales sobre a migración, sobre a bella emigración hacia América dos galegos?
Sí, e a ver, nos temos aí bueno, estamos dándolle voltas un proxecto a ver se o podemos financiar, de feito xa o intentamos hai hai un montón de anos, non sei se ainda cando acabábamos de repartir de estudiar, que sobre Juan Orol, non sei se coñeces a figura. Sí, como non. Pois sí, pois é que era un emigrante galego, non? Acabou en México facendo cine. É un tipo que fixe un montón de películas, todas historias así de mafia, de cousas así, bastante regulares todas, non? Como chamanlle como Ed Wood latinoamericano, non? Roy, moitísimas gracias por este comunicado aquí con Sempre en Galicia. E quixera que lle mandaras un saludo a todos os galegos que viven aquí en Uruguai e en Argentina. Bueno, pois claro que sí, un galego un saludo a todos os compatriotas galegos que viven en Uruguai e en Argentina. Nada, agardo que a todo o mundo lle vaya moi ben. Gracias, un abrazo, Roy. Un abrazo desde Montevideo. Moitas grazas. Moreniña por morena teño cho ollo botado, ou tías de ser a miña ou non hei de ser amado, ou tías de ser a miña ou non hei de ser amado, ou pasar o río non o pasar, ou mollar o pé ou non o mollar. Se ti me queres a min é como teu quero o meu ben, hei te ver mañan a noite no lugar da Vila Alén, hei te ver mañan a noite no lugar da Vila Alén. E aí che vai meu corazón é fechadiño cunha chave, abre-o e métete dentro que ti é la única que cabe, abre-o e métete dentro que ti é la única que cabe. O pasar o río non o pasar, o mollar o pé o non o mollar. Foise pra lonxe, camiñou de Compostela, o seu corazón quedouse e o meu marchou con ela, o seu corazón quedouse e o meu marchou con ela. E eiche dar a despedida, miña rola, se me deixas, eiche dar a despedida cun ramiño de cereixas, eiche dar a despedida cun ramiño de cereixas. O pasar o río non o pasar, o mollar o pé o non o mollar, o pasar o río non o pasar, o mollar o pé o non o mollar. Pasar o río non o pasar, o mollar o pé o non o mollar.
En Barraca Punta de Rieles encuentra materiales de construcción y electrodomésticos de las mejores marcas. Barraca Punta de Rieles, de Eliseo Rivero, más de 60 años apoyando obras sociales. Camino Maldonado, kilómetro 13500, teléfono 2514-5769. El teléfono del buen pan y la buena pasta es el 2903-2020 de la Sin Rival. Envíos a todo Montevideo de toda la variedad de productos. La Sin Rival, Soriano 929, teléfono 2903-2020. Panificados y pastas como debe ser. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Bueno, vamos agora cas novas de Galicia. Vamos a empezar por esta que é moi interesante, porque saben que Uxío Novoneira foi enterrado en Lugo, pero despois el sempre quixo ser soterrado na horta da casa da súa casiña no Courel, e por fin parece ser que trasladan xusto os restos do poeta a ese sitio. Contanoslo, Francis. Os restos mortais do poeta Uxío Novoneira descansarán para sempre no Courel, após seren trasladados desde Lugo até a horta da súa casa, como pedira o poeta. No acto de despedida, celebrado no cemiterio de San Froilán, a súa familia recitou versos do poeta. A familia quixo cumprir co desexo de Uxío e, tras ler varios dos seus poemas, co himno galego de fondo, describiu o seu novo lugar de descanso deste xeito. Estará na horta baixo terra, como el quería, rodeado de rosas, de follas de castiñeiro de verdade e tamén de bronce, dixo a súa familia. Bueno, o Museo de Lugo, falando de Lugo, é a reivindicación das mulleres do rural. Seguindo co programa Mulleres Rurais, que se ven desenvolvendo na rede museística da Deputación de Lugo desde o pasado mes de outubro, o Museo Provincial acolle ya dúas mostras que teñen como obxectivo situar a mulleres que viven no rural no centro de procesos creativos. Unha das mostras, chamada Recolectoras, Memoria e Terra, comisariada por Alexandra Rey, recolle as creacións realizadas por 69 mulleres que viven no rural en encontros coas artistas. Trátase de fotografías con composicións determinadas polos retratos das protagonistas, serigrafías e pezas cerámicas que as participantes realizaron acompañadas polas artistas, que lles facilitaron os recursos e as indicacións técnicas, e inspiradas nas súas trayectorias vitais vinculadas ao rural. Bueno, saben vostedes que son as espontaneadas? A ver, contanoslo, Francis. Entre 1750 e 1825, 555 mulleres declararon ante notario só nas comarcas do Eume e Ferrol que estaban embarazadas antes de casaren. A situación era tan común que tiña unha figura legal específica, as espontaneadas. Polo momento, só coñecida en Galicia con ese nome. Os datos revelan unha visión de sexualidade feminina ata o momento moi pouco investigada. Foi por esta investigación que o historiador betanceiro Ángel Arcai fíxose co primeiro galardón do Premio de Investigación UME, convocado pola Asociación de Estudos Históricos e Sociais UME, o Concello de As Pontes e a Deputación da Coruña. Co seu traballo Mujeres espontáneas, fragilidad humana y cópula carnal en las comarcas de Leume y Ferrol, siglos XVIII y XIX, Arcai indagou nunha realidade ata agora moi pouco documentada. Bueno, nós desexamos que Tanxugueira chegue moi lonxe, pero hai pedras no camiño. Hai algunhas pedras importantes. O Voi morir de Luna aquí, que vai camiño de convertirse nun himno das discotecas. O atractivo Rafaela de Barri Brava ou o postureo das consagradas a nivel do Estado español de Azúcar Moreno serán algunhas das primeiras trabas que vai atopar Tanxugueiras na competición por representar a España en Eurovisión. Curiosamente, tamén a través dun programa de radio, a ministra de Traballo, a galega Yolanda Díaz, confesaba nos últimos días que a súa aposta era por Tanxugueiras.
A política destacou a mensaxe de apoio ás linguas minorizadas do tema candidato e asegurou sentirse moi identificada. Galicia é a comunidade con máis aulas confinadas no arranque do curso, por culpa, claro, do coronavirus. Galicia foi a comunidade española con máis aulas confinadas polo COVID, con 29 clases pechadas no arranque do curso escolar. O 0,13 das clases estaban pechadas e foi o dato máis alto en toda España, según un informe do Ministerio de Educación. O dato galego pode deberse a que durante os primeiros días a Central de Seguimento de Casos de Galicia seguía aplicando o protocolo galego que se aprobou ao comezo de curso, non o estatal acordado o 8 de xaneiro, e entre ambos había diferenza. Para o protocolo autonómico, considerábase que unha clase tiña un brote con 3 positivos en 15 días. Agora, en cambio, deben darse 5 positivos en 7 días. En calquera caso, en Galicia e no conxunto do Estado, a maioría das aulas pechadas, o 61%, eran de infantil nas escolas que se coñecen como garderías. Vamos á música. Unha pequena vila atopei un día o corazón novo dunha rapaciña. Tiña 15 anos, chamabanlle María. Tiña alma chea de soños e leticias. Vina no traballo, sempre chea de vida. Vina medrar co tempo, tamén co tempo vin como perdía. Rapaciña nova roxer de frescura, esperanza da vida futura. Despertar de muller que fuxe da neneza, garda dos costumes, ponte da xebreza. Rapaciña no te perdas, rapaciña no te perdas. Chorei a miña perda, chorei porque a quería. Chorei porque era boa, tamén chorei porque ela foi miña. Nunha pequena vila atopei un día o corazón novo dunha rapaciña. Rapaciña nova ronxer de frescura, esperanza da vida futura. Despertar de muller que fuxe da neneza, garda dos costumes, ponte da xebreza. Rapaciña no te perdas. Rapaciña no te perdas. Esta canción é dedicada para unha mociña de San Martiño do Porto. No meu cantar feito hoxe pregaria, gardo a esperanza de moitas futuras gaias. Amigos, fai uns días deixounos para sempre a señora Elvira Pérez Fernández,
esposa e compañeiro do noso querido Eliseo Rivero. Elisa foi unha muller moi activa na colectividade galega e española, sempre dando brazo ao seu compañeiro de vida. Unha muller humilde e sin ningún afán de protagonismo, pero con sensibilidade e sentido de axuda, donde alguén estendía unha man. Elvira había nacido na parroquia de San Miguel de Orga, que visitaba todos os anos. Tiña un carácter positivo, afable e discreto, pero un sentido tremendo de responsabilidade. Por iso, a familia Rivero Pérez queremos facerlle chegar o noso fondo pesar, pero tamén a todo o personal de Barraca Punta de Rieles, donde, sin dúbida, Elvira deixa un imborrable recordo. Elvira, amiga querida, que se abran para ti os portalóns de ese ceo que sin duda mereces. E a ti, Eliseo, que decirche? Sabemos dabondo que é moi dura esa ausencia, pero somos moitos os que te arroupamos, os que estamos ao teu lado, dándoche o ánimo e o cariño que xunto a esa estupenda muller soupeches merecer. Elviriña, que a terra che sea leve. E agora, amigos, temos outra noticia, porque vostedes saben que xa está o teléfono, non? Saben que o pasado sábado 15 de xaneiro levouse a cabo a Asamblea de Casa de Galicia. O teléfono está Tomás Álvarez, que é un dos socios organizadores da Asamblea. Tomás, moi bons días. Buenos días, Toni. Contame como se desenrolou esta Asamblea, Tomás. Bueno, es de destacar con mucha emoción que fue asistida por más de 1000 socios de la institución, y más loable todavía la edad de la mayoría de los socios, el calor reinante durante el día, la pandemia, la verdad es que no hay palabras para describir tanta adhesión a esta asamblea. Es histórica. Bueno, emoción embárgate, claro, non, Tomás, pero que se resolveu? Chegouse algún acordo? Bueno, sí, en la convocatoria había 3 puntos: acciones para revertir lo decretado por el juez, crear un proyecto de recuperación y designar 3 asambleístas para firmar el acta de la asamblea. Se trataron varios puntos, o sea, hubo movimientos de nuestra parte, y te enumero las gestiones que se hicieron y que después desarrollaron las personas de la mesa. Se pidió en principio una reunión en serio, luego vino la consabida reunión en la torre ejecutiva, se hicieron gestiones ante ALN, ante noticias que trascendieron, se consultó a ANDA por posible ayuda a la institución, se consultó a la Junta de Galicia y tuvimos contactos presenciales acá en Montevideo con López Dobarro, el delegado de la Junta para Argentina y Uruguay. Se trató el tema de la agricultura de Casa de Galicia, se trató el tema de la gestión de medicamentos, ya que entra a regir, ya desde hace unos días entró a regir el Vademecum de salud pública en la institución. Se habló de los servicios fúnebres. Esto es, todavía no hay nada definido concretamente, así que bueno, equivocado o no, se habló del tema. Después informó un poco a la gente de lo que era la parte jurídica, de lo que era el concordato y todo eso por parte del abogado Martín Reyes. Se habló de la deuda, se habló de un posible inversor, esto entre comillas, y una luz muy distante, pero luz al fin.
Se habló de posibles opciones para un fondo de recuperación por parte de los socios y se habló de parte de los funcionarios en la institución. O sea, la mesa estuvo representada por gente que habló directamente por los socios normales y una persona que habló por los socios funcionarios, que no dejan de ser socios, por supuesto. Os enfermos están siendo asistidos, ¿verdad, Tomás? Y los enfermos están siendo asistidos, eso nunca dejó de pasar. La única diferencia es que la medicación que se da en farmacia la provee Salud Pública con su Vademecum. O sea que el Vademecum de Casa de Galicia no rige más, por lo que ha creado grandes expectativas que están, supongo, en vía de solución, lo que hemos averiguado, ya que los medicamentos de ticket diferencial no van a ser otorgados. Que pasos hai que seguir de agora en máis, Tomás? Que pasos hai que seguir de agora en máis? Y bueno, los pasos es seguir luchando, seguir visualizando el problema ante las autoridades y seguir moviéndonos con las pequeñas opciones que van surgiendo. No hay mucho más para hacer. Y creo que es bastante. Bueno, Tomás, moitísimas gracias por estas palabras. Son un pouquiño de alento, verdad, a toda a colectividade galega, porque estaban pendentes de que podía pasar nesa asamblea. Moitísimas gracias, Tomás, e xa sabes que estamos a vosa disposición para todo. O que sí queremos que os comunicados que fagades nos sexan enviados directamente a nós. Non vamos a ler ningún outro texto que non veña de vos, dos organizadores de esa asamblea, sabes? Bien, estamos atentos a eso y agradecemos el ofrecimiento y así será. Muchas gracias, Tony. Muchísimas gracias a ti. Bueno, Francis, en cuanto ao patronato, que está pechado, verdad? O patronato se pechado dende o 23 de decembro e abriremos as portas o día 31 el lunes. Luns 31, o último día do mes de xaneiro, para o día de Castelao, que xa estamos a preparar. Bueno, vouche a dedicar esta canción a ti, porque sei que che gusta moito este cantante, Xavier Díaz. Gústame. Xota de Lira. Esta que teño a meu lado, cante moito ou cante pouco, ai cante moito ou cante pouco. Esta que teño a meu lado, canta moi ben arreglado, ai canta moi ben arreglado. Ali vai a que canta, rejalando coa súa garganta. Bota flores, todos queren ser os seus amores. Toco para miña irmán, toco para miña irmán,
Pero agora viene a tanda. Menos dun mes festexamos o Nadal. Mais preto aínda, xa neste mes de xaneiro, tivemos o Día de Reis. É unha época moi especial no ano. Con todo, non todas as persoas teñen o mesmo espírito de Nadal, nin comparten estas festas da mesma forma. Entón preguntámonos como debería celebrarse o Nadal. Estamos a facelo ben ou estamos a facelo mal? No mes de decembro do ano 2014, en pleno período de compras de Nadal, a empresa de mobles sueca IKEA lanzou unha campaña de comunicación que tivo un importante impacto. Nela animaba a recapacitar sobre o sentido destas datas tan especiais. A campaña baseouse nun experimento real que levou á creación do anuncio, un spot que se chamou A Outra Carta. O experimento foi rodado con 10 familias verdadeiras, pais con fillos pequenos. Nel, os nenos pedíanse dúas cousas. A primeira era que escribisen 2 cartas, unha aos Reis Magos e outra aos seus pais, pedindo os seus desexos. A segunda cousa era que elixisen cal das cartas querían enviar no caso de que soamente puidesen mandar unha. A resposta non deixou indiferente a ninguén. Bueno, vamos a escribir la carta a los Reyes Magos. ¿Sabéis ya lo que vais a pedir? Sí, este año me he portado muy bien. Un juego. Una guitarra. Una Wii. Esto y esto. Un unicornio que huele punta con punta. Estas las dejo aquí para mandárselas a los Reyes. Y ahora vais a escribir otra carta. Una carta a vuestros papás. ¿Qué les pediríais a vuestros papás esta Navidad? ¿Algo más? Sí. Vuestras hijas han escrito una carta a los Reyes Magos y esta para vosotros. Queridos papás, quiero que estés más tiempo conmigo, que hagamos más experimentos en casa. Me gustaría que nos hagáis un poco más de caso. Me gustaría que cenarais más con nosotros. Quiero que me hagáis cosquillas y que les leamos un cuento. Quiero que estemos un día juntos. No puedo. Quiero jugar, mamá. Que juegues conmigo, vaqueros. ¿Quieres jugar más al fútbol conmigo? ¿Os sorprende que os pidan esto para Navidad? Pues no, la verdad es que no nos sorprende. A mí no. Tienen demasiados juguetes siempre. El sentimiento de tratar de... Sustituir. Pues llenarles ese pequeño vacío con un juguete que les... Pasar todo el tiempo que tenemos, el máximo con nuestros hijos. Pensar que tú quieres darles todo lo mejor y lo mejor eres tú. Si lo está escribiendo, es porque lo necesita, ¿no? Si solo pudieras enviar una de las 2 cartas, ¿cuál enviarías? ¿La de los Reyes Magos o la de papá y mamá? Uy, es una pregunta muy difícil. La de mamá. La de mis padres, papá y mamá. Bueno, vimos algo estupendo, ¿no? Que todos os nenos pídenlle aos pais unha mesma cousa, pasar máis tempo xuntos. A directora xeral creativa da axencia a cargo da campaña explica que ese desexo dos nenos era unánime e expresábase tamén con outras peticións, algunhas imposibles, que quedaron fora dos 2 minutos e 41 segundos nos que finalmente quedou o spot. Que non vayan traballar, ou que traballen 2 días menos, e tamén cousas moi sinxelas, como máis bicos, máis cóxegas e cear xuntos. Isto debe levarnos a reflexionar os adultos e a non esquecer esas reflexións. Sen dúbida que nestas datas non alcanza con facer unha comida, unha cea chea de cousas. Non, Nadal non é iso. Tampouco é só dar e recibir regalos. Nadal é para pasalo coa nosa familia, cos nosos seres queridos.
E non debe ser só Nadal unha celebración na que as familias se reúnan para pasar xuntos. Temos que sempre, calquera día, na primeira oportunidade que teñamos de poder facelo, xuntarnos e falar, compartir, de persoa a persoa, no posible, sen teléfonos móviles, iPads, tablets, etc., porque eses ou outros aparellos de tecnoloxía témolos ao alcance da man sempre, en calquera oportunidade, pero o que temos que pensar é que non sempre teremos os nosos seres queridos ao noso lado. Hoxe día de Reis, primeira festa do ano, xuntarémonos los seis a comelo aguinaldo. Empezábamos de risas, todos con grande unión, e por fin terminábamos a comer en un xamón. Aguinaldo que traemos moita sede, un cabazo de boviño e 2 litros de aguardente. Bueno, amigos, vámonos, será hasta o vindeiro domingo ás 9 da mañá aquí en Sempre en Galicia, como todos os domingos, Ata o domingo. Que pasen moi feliz. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.